Definir a Pontevedra do futuro, ese é o motivo desta visita. O exalcalde de Barcelona, Joan Clos, reuniuse esta mañá con Miguel Anxo Fernández Lores e Anabel Gulías para pechar un acordo de colaboración. O Concello encargou a asociación Ágora Urbana, liderada por Clos, un estudo para determinar cara onde quere dirixirse a Boa Vila. Si nós fomos neste camiño, eu creo que modestamente contribuímos a dicir que as cousas son posibles, tamén queremos ser os primeiros que demostren que é posible vivir nunha cidade que fixo que o seu deseño urbano foxe o principal atractivo para que a xente veña a traballar. O obxectivo deste traballo é que o modelo de Pontevedra siga sendo un referente internacional. Para iso estudaránse novas actuacións e propostas centradas no medio ambiente, na mobilidade e na mellora da calidade de vida dos cidadáns. Pontevedra empezó a trabajar sobre estos temas hace ya más de 20 años. Es decir, se adelantó de hecho 20 años y tenéis un camino recorrido en el tema del espacio público, ¿no? Que en la calidad del espacio público como factor contribuyente a la convivencia, a la dignidad de las personas y también a la prosperidad social y económica que muchas otras ciudades no tienen, porque esto no está en los manuales de urbanismo, curiosamente. A Asociación Ágora Urbana traballará conjuntamente co equipo da Universidade de Vigo, liderado polo profesor Pedro Figueroa. Xuntos tratarán de avanzar nun modelo urbano que contribúa ao desenvolvemento e benestar da cidadanía. Queremos profundizar e escoitar as propostas da xente máis dinámica que pode existir a nivel do Estado e a nivel do mundo para poder seguir avanzando. Esa é a idea que queremos levar adiante neste proceso, ¿no? Este acordo de colaboración está marcado na campaña municipal Efecto PO2 e os custes deste traballo estarán por debaixo dos 15.000 euros.